Vou empezar presentando a Nuria. A ver, Nuria formouse en estudos de lingua e literatura nas universidades de Vigo e Santiago. Tamén é poeta, é creadora de contidos na canle de Coidado da Cadela e xestiona un perfil na plataforma de mecenado Patreon e ten obras como Fermoso, Intenso e Fascinante. Así é Simón. E participou tamén na obra de Alguén nos lembrará, que aí tamén, pois, a ilustradora da portada, pois, é unha amiga miña que se chama Lista Corredoira, desde aquí saludos. e, e pois tamén, pois, é unha creadora de Kinky, Delincuente, sí. É unha obra pois, que vamos ver ora nun ratiño. Unha obra visual que rescata a historia da cidade de Vigo dos anos 80 a través da La Maradona e a poesía galega contemporánea. Despois tamén temos aquí a Eric do Pazo, pois como que ten posto nas súas redes sociais que fai dinámicas sobre diversidade en colexios entre máis cousas. É músico, escritor, como a obra de Eduardo Blanco Amor, e despois tamén músico pois, no grupo de Piratas en Parche, que ten cancións como a do Ardita e a balada de Bernardino. Tamén participou na asesoría para pasar a versión en galego de Gest Operas, que tamén está aquí, que tamén participou. E bueno, aquí empeza a entrada, así que podemos empezar. Eu podo Pero presentarvos a presentala- Andrea. Ai, sí, Vou vos claro. presentar eu a Andrea Núñez, Veña. porque é a miña responsabilidade, xa que arrastrei ata aquí, pois, xa que arrastrei, polo menos presento. Andrea Núñez, claro, esta vai ser unha presentación un pouco filtrada pola miña visión subxectiva, non vou ter tantos datos obxectivos da túa obra. Podo poñer o contrapunto. Podemos, si non, sacar de Wikipedia, se queredes os datos, ou me saco a Wikipedia, pero entón levades de agasallo unha presentación así máis tenra, máis feita desde por que Andrea me acompaña hoxe. Andrea, para min, é unha referente incrível, en primeiro lugar, non sei se en primeiro, non sei cal sería o primeiro lugar, da poesía, outra do activismo, por iso dixo que non sei en cal é referente primeiro. Do activismo é unha persoa que a min sempre me fai pensar, reflexionar, ten unha ollada particular, crítica, curiosa sobre a realidade, sobre a construción da nosa propia ollada na realidade. Bueno, os seus versos, eu sei que os seus xa non a min, isto xa é como a min os seus versos transformaron a vida, cambiaron a miña forma pois de bueno, como calquera persoa que lese dice esta cousa que me quedo. Pero sei tamén que o propio alumnado meu de escrita cámbialles igualmente a súa ollada e axudas a moita xente a descubrir a súa identidade, que isto é unha cosa, madre mía, que cosa. A ver, que libros ten publicados esta muller? Cal foi o primeiro teu? Corrente do esquecemento. Corrente do esquecemento. Cal foi o segundo? É que non vos sei en orde. Todas as mulleres que fun. Despois... Temos o club de fans ali. Sí, en orde cronolóxica, cal foi despois? Diáspora do amor balea, que con María Rosendo gañou o premio de literatura erótica Illas e Sarjas, un libro de fantasía que non pode faltar no voso imaginario sáfico erótico. E o último non. Esta disidencia que habitamos. E logo xa estaba... E falta, bueno, logo falta obra colectiva, porque estaba pensando, claro, estaba pensando obra colectiva, bueno, haberá máis, e entre outros, como é o título do libro, por Dios, do cento voando, nanda e non monogamia, non? O cento voando, amores, alianzas e non Amores, alianzas e non monogamia. Xuntamente con Ángela Lema. Efectivamente, aí está o fondo. Vamos, que moi guai, pero este tipo de persona fai que te cuestiones que fas tú nas 24 horas que tes no día, non? Gracias, Andrea, por tanto. Veña, pois imos a todas presentades, sí. Pois bo día. Gracias, Pau. Perdón. Eu xuro vos que a min tamén me gustaría non fantasear con ser parte dunha banda de delincuencia juvenil de comezos dos anos 80. Aquí veredes a historia dunha cidade do sur galega, Obreira, non vai isto, deitada fronte ao mar, nese camiño. Imaxes, algunhas filmadas cunha Super 8, derrapes en coches antigos. Coñeceredes a historia das dúas Maradonas distintas, o terror na cidade ácrata, Kinkis, que repiten unha e outra vez dentro dun vitrasa. Falas mamín? Estás a falar mamín? Seguiremos as pegadas das autoras como Xela Arias, Intemperiándonos, Xoana Torres, María do Carmen Krukenberg ou mesmo Marga Doval, levándonos polas corredoiras das historias dos feminismos galegos en revistas como A Festa da Palabra Silenciada ou Andaina,
percorrendo un Vitrasa, sentindo o gas lacrimóxeno, a violencia dun sistema que agora aínda nos perpetúa manifestacións, reconversións, demolicións. Tamén saberemos unha violencia sistémica e perversa de sereas verdadeiras, de rostros contorsionados polo traballo, do papel do aluminio a primeira hora da mañán de algúns parques. Asistiremos ver morrer as vellas nas residencias, os millóns das eléctricas, a transfobia, a gordofobia. Este filme é un cuspirlle a cara a un mundo que nos desprestixa aínda agora, a dobre moral, o escándalo público, porque ás veces a asistencia é tan terrible que invade toda a vida. E menos mal que temos delincuente e menos mal que a temos a ela a que nos convoca, a que fai que nos revolvamos nos propios asentos, a que nos trouxo hoxe até aquí dicíndonos a cara todas estas verdades. Así que xuro vos que a min tamén me gustaría non fantasear con ser parte desta maravilla que nace destes sermos políticamente falando sempre delincuentes. Parabéns, Nuria, parabéns a toda a equipa que fixechedes posible esta peza. Obrigada a Eva Mejuto e a todas as persoas que participades neste congreso. Disfrutade inmenso. Veña, empezou eu que son a responsável do proxecto. E unha cosa que me gusta dicir sempre é que delincuente xurdiu da intención, ou máis ben coa intención, unha de reverter, como puxen aquí, reverter a violencia, que é unha cousa que se falaba na mesa anterior tamén, de que parece que as consecuencias de amosarse visible sempre son as mesmas, son negativas, entón delincuente nace dunha vontade de que non haxa consecuencias negativas. E tamén cunha vontade de cuestionar quen son delincuentes. Esta era unha cousa importante para min, pois que a xente poida ver a curta, se non quedas con nada máis, pois que polo menos que xorda en ti a dúbida de quen son realmente delincuentes. Se eu vos pedís agora mesmo que, pois, que definades quen é un criminal, unha criminal, case sempre sería unha persoa racializada non branca, unha persoa cun nivel de estudos moi baixos, bueno, que se nos vende, bueno, igual xusto neste espazo non, igual neste espazo temos con unha conciencia creada e xa non sería esa, pero, bueno, isto é unha xeralización do mundo no que vivimos, do que agora mesmo nos chega de Estados Unidos, que tamén podemos ver como en tempo real como se construe a imaxe da violencia e da criminalización, pois que pois simplemente con estas imaxes que vemos agora de persoas entrando nun avión, casualmente todas esas persoas non son brancas, casualmente todas van esposadas, entón pois é normal pensar se van así, algo farían. Se damos pois, unha volta máis, non, en realidade son persoas que están en situación de documentación irregular e as que se quere pois deportar dun estado. Entón, eu diría como que o motor principal do proxecto era ese, facer reflexionar sobre quen son delincuentes e tamén porque o colectivo LGBTIQ+, somos criminais en máis de 60 países. Pois hai penas de morte, sí. Entón, bueno, pois claro, sí, e un pouco pois esta idea de que é un delito, que é un crime, e, en xeral, os crimes máis horrendos que se están perpetrando a día de hoxe están permitidos por lei, tampouco fai falla darlle moitas voltas. Estamos permitindo un xenocidio en Gaza, bueno, en Sudán hai varios xenocidios simultáneos, estámoslos permitindo a nivel institucional, entón, bueno, pois aí queda para reflexionar. E con este contexto feito, queres abrirte algún melonciño ou fajo eu directamente? Ou... Non, creo que o bo que ten delincuente en efecto é iso, non? O que estás dicindo, non? Que a través de, pues, dese poema primeiro, despois dese videopoema, estás tocando, non? Pues todas as violencias, non? Que sufren, non? Que sufrimos as persoas LGTBQI+, as persoas gordas, as persoas racializadas, etcétera, etcétera, non? Entón, é interesante, non, como facer esa revisión do pasado. Eva, non, comentaba a Eva Mejuto que podíamos falar do pasado e do actual, non, coas violencias, non, cos discursos de odio. E eu creo que eses discursos de odio xa existían, mas agora están como potenciados, non, ou están, digamos, como catapultados nesta Europa terrible, non, que, bueno, na Europa non, no mundo, non, pero que aquí está chegando aí.
Sí, como esa pregunta que nos facíamos, que tamén igual sería unha pregunta para lanzar ao público, se a violencia é a mesma, no, pois se vivimos a mesma violencia agora que hai 15 anos ou que hai 40, ou reflexionábamos entre nós tamén, por exemplo, en concreto sobre a gordofobia, porque ademais vimos da semana pasada pois dun encontro gordo que organizastes, entón é bastante inevitável non irse a ese lado. Falábamos sobre iso, que non é que a violencia sexa diferente, que existía, sí, pero non era visible, non? Digamos que pois unha persoa o machismo, o racismo, non? Ou outras cuestións sí que son penalizadas, digamos, socialmente, non? Agora vas a unha taberna e un home lle di que lle pega a unha muller, lógicamente recibe hai unha unha resposta, reacción. non? Hai unha reacción menor ou maior, non sabemos, pero se unha persoa está insultando a unha persoa gorda ou falando, incluso sin insultar, sin darse conta, falando do corpo, non, de outra persoa, iso non se castiga, non? No, estamos aínda en camiño. Sí. E outra cousa que comentábamos é que ás veces pois, o activismo pode ser abrumador, pois porque pensas, que fajo? Non podo facer nada. Se isto leva toda a vida sendo así, non? Se botamos a vista atrás e nos arquivos, pois iso, do ano 82 estaba xa, pois, multas, penalizacións, o que sexa por agarrarse a man en público, se leva toda a vida aí, que vou facer eu para cambiar isto? E pode ser tamén, pois, como un pouco desmotivante ou abrumador, e eu personalmente reflexionaba en que o que podemos cambiar é a nosa ollada. Por exemplo, o meu traballo persoal artístico vai no camiño de reflexionar sobre a miña propia ollada. Iso, delincuente, foi un guión feito compartido, o guión sae do meu poema e o guión técnico pois fixémolo pois, entre a directora Alba Domínguez e entre eu podía dicir, pois eu quero que fagamos esta cousa, ou quero que haxa pois unha representación non hexemónica, non? Pero ese foi pois un traballo sobre a miña propia ollada, sobre tamén pois a construción do meu propio desexo, por exemplo, a construción pois de como me coloco eu no mundo, como pois iso, eu creo que sí que é un traballo que se pode facer de forma, bueno, sí que pensas ti, pero creo que é un traballo que se pode facer de forma individual e que ten incidencia no colectivo. Que, Total. tal E cual. de feito, algo tamén a ter en conta de delincuente non é só esta ollada da que falas que sae despois no vídeo e vese no vídeo, senón que ademais o elenco, non, que Nuria elexiu para esa dirección, esa produción, esa distribución e demais, foi un chamamento, non, a persoas, a mulleres disidentes, non, persoas, bueno, que iso tamén é un plus tamén a ter en conta. Sí, isto dicía yo antes a Andrea, que eu non me decatara ata a semana pasada, pois que fun un encontro gordo e estivemos ali reflexionando sobre estas cousas, e entón eu fun consciente de que moitas das persoas do proxecto sois persoas gordas. E eu non fora consciente, ni sequera. Dijo, bueno, eso como un punto, non sei se positivo, se poden dar pegatinas de estreliñas, pois dixo, vale, unha pegatina de estreliña, pois porque quizáis eu ao longo da miña vida no meu, pois, nas miñas amizades, no meu círculo máis próximo, hai persoas gordas e sempre estiveron aí e, polo tanto, xa estaban no proxecto. Pero sí que é certo que a semana pasada reflexioneino e dixen isto non é así, en xeral. Bueno, iso, a equipa técnica de delincuente non é así, nunca, casi nunca ides a topar un equipo de 40 persoas que estea conformado pois, por persoas trans, mulleres e desviades en xeral, e persoas racializadas, non vai pasar. Pouco poño en valor, Esperemos que pero pase. porque eu teño integrado e digo, sí, pero, bueno, sí, vamos pensar que sí. Bueno, Sí, está pasando, sí, está pasando, eu está, coñecinte por eso, polo tema de sí, que estamos buscando persoas transracializadas e sí. mira, gracias a xente como a ti das visibilidade a todo tipo de corpo, Creo que non che funciona, pode ser. que gracias a ti das visibilidade a todo tipo de corpos, a todo tipo de persoas, a todo tipo de cores, e que xente que ao mellor ten un corpo que non entra dentro da normatividade ou é unha persoa racializada e nunca se viu reflexada nun corto ou algo así, e onde mellor se viu reflexada foi na televisión, pero en Torrente ou algo así que é un pouco entonces como que é o objeto de burla é ver que estás dando protagonismo a todo tipo de persoas, dice moito como és. É todo o traballo que faz, de verdad que te digo. Así que felicidades. Teño que xerar Gracias. felicidades antes de non. Grazas. Sí, a ver, esa era unha, pois, como un dano colateral de reflexionar que ao final, pois, acabas poñendo no centro cousas que non están.
pois que sí, que non están. E máis cousas que pensábamos nós. Unha era arredor de que ferramentas pode dar a arte, ou ben, aquí non tiñamos claro se era para combater ou para facer visibles discursos de odio, sí. E iso enlazábamolo tamén falando antes con as veces que fuches aos centros de ensino, non? E que o alumnado tiña moi naturalizada a violencia, non? Como que durante vas vendo a curta, non? O videopoema, non sei como chamalo. A curta. Unha curta, non? Perdón. Si, Renejo do... Esta xa é unha loita Non, así, esta no, non, no, videopoesía. Renejo do xénero videopoesía. Non mola, non? No. Bueno, non sei. Eu non me vou poñer a rescatalo, entón esta é Xa. unha curta metraxe. Vale, Non. curta. Eu xa abondo teño co meu, eso non Xa. me toca. Si, que hai algún videopoema que sí. Ben, entón, que cando vas aos centros de ensino, moitas veces non vas vendo a curta, dicía, perdón, e vas sentindo que va a pasar algo, non? Entre as dúas pandillas, non? Que se enfrontan e tal, vas sentindo como certa non certo desasosego, non sabes moi ben por onde vai, e logo, pois no momento de sacar, non, o pano, aparecen eses beixos, non, entre dúas mulleres e demais, como que o alumnado, non? Claro, xiras, en xeral localizan onde estou eu na sala e xíranse como así en plan. E a medida que hai máis bicos, seguen como... Como, ostra. Claro, Claro, non. a violencia non, pero os beixos No, sí. claro, a violencia non, pero cando suceden cousas non violentas, isto recordoumo, e Alba Adire hai pouco nunha presentación recordoume, eu xa non me acordaba, que o contactar eu con ela dixenlle, quero que que revisitemos o cine kinky e que traballemos co concepto de que lle dixen, de delincuencia cookie. Eu non o recordaba, Sí, non, pero eu o dixen, tema da, claro. Sí, eu non o recordaba, pero como que unha das primeiras cousas que lle dixen foi que iso, que quería revisitar, o de revisitar o cine kinky ven tamén, bueno, non sei se coñecedes o cine kinky, pero hai unha visión hipermasculinizada, hipermisóxina, de feito en Navajeros eu volvímela hai pouco, e unha escena super homófoba que eu non recordaba e que me horrorizou por completo. E, bueno, a visión do corpo sempre super seccionada, sempre hai corpos cortados, planos en xeral pois de cus, bueno, que non é casual tamén, ni como se grava. Hai un documental moi interesante disto, non sobre o cine kinky, pero sobre o cine en xeral, que é, non me vai sair o nome, The Male Gaze, creo que é Sex Camera Power, creo que, bueno, sexo cámara poder, e é dunha persoa e que vou ter que buscar, porque ademais é dunha referente que eu citei como nun porrón de traballos académicos, mira, vou no buscar. Sex... Pois, mestre tanto, vou te interrumpir, vou facer un transplaining, sí que é certo que este tema de delincuencia cookie a min informouseme desto durante a rodaxe. Eu estaba pletórico, estaba lucindo tetas por primeira vez, tiñalle un pouco de medo ao tema do sol, ao moreno nas cicatrices e esas cousas, pero sí que no momento no que colindan as dúas... Colindan? Bueno, no que confrontan as dúas bandas, eu estaba collendo xente no aire, performando mi masculinidade máis masculina, la verdad, entón, pois sí que me dixeron o de, oye, la violencia cookie. Bueno, que duro, ¿no? Respecto ao que falábamos antes de, sí, o equipo era en gran medida queer, sí, en gran medida éramos persoas que vivimos nas marxes, creo que estamos correndo un perigo na actualidade e que todo o mundo estamos utilizando pois a disidencia como marketing. E creo que xunto con isto tamén temos que empezar a desenvolver un pouquiño ferramentas para ver quen usa estas ferramentas durante o mes do orgullo ou quen o usa todo o ano. Quero decir, unha cousa é o que vende, outra cousa é o que practico. Nada, quería simplemente mencionar eso porque, bueno, es que me pica mucho, la verdad. Bueno, continuamos. Nada, xa o topei. É de Genial. Nina Menkes e o título completo é Manipulación, sexo, cámara, poder. E ese pois explica de maravilla pois como todas as visións se construen e a nosa visión fílmica tamén. Estamos completamente manipulades, iso en todos os planos de películas. Bueno, disto podría falar seguro moito mellor Xiana, porque ela traballa coa cámara directamente, ten a cámara como ferramenta e ela cuestionase, bueno, creo que busquedes o traballo de Xiana, por si cabe algunha dúbida. Que o busquedes, claro. Xiana Quintas, sí, porque ela cuestiona tamén a ollada e o que normalmente deixamos na cámara. Que esta é outra pregunta que che podo facer a ti, o que está normalmente diante da cámara, claro. Bon, pois o que está diante da cámara sabémolo todes, que é unha persoa blanca, delgada, unha persoa cis, unha persoa sen diversidade funcional, lóxicamente. Como é que falábamos antes, Nuria, como é
a proba que se lle fai, bueno, que hai O tres. test Divine, O test sí, hai Divine, tres. non? Sí, Este este vendo o test, o primeiro, bueno, original. Mm. Xa non sei se o original era o de Bechtel ou O de outro que era Bechtel, de non? Rossi. Se nunha película había, no primeiro empezaba coas unha muller que non tivera Sí, un home que tal, agora tamén se fai cos corpos disidentes, non? sí. Habería que facelo. Lóxicamente, hai moi poucas series, moi poucas curtas ou longas, onde pois, haxa protagonistas gordas, por exemplo, non? Ou trans, ou con diversidade, ou con... Mm. Ao final, quen aparece nunha cámara pois, é pois, unha persoa moi hexemónica e neste caso sabemos cal é a súa pinta, non? Sí, era o test Divine, por si Divine. queredes buscalos, ir a tres De pasos. Divina. Un era se aparece algunha persoa ou gorda ou cunha Corporalidade, representación non sí, non hexemónica, hexemónica, tal cual, cunha corporalidade non hexemónica. non mainstream, Dous, se o tema, se a súa identidade, todo o que aporta a película ou o que sexa, se é simplemente ser unha persoa gorda e non hai máis discurso. E o 3, mira, xa o mesturei. sí, Era, porque era moi fácil e agora non o estou era moi fácil facendo. pensar. Non, non, era moi fácil e agora non. Sí, que non ten o sea, non é a amiga gorda Ese, que efectivamente, que acompaña al chico guapo que xoga rugby, non? sí. É pois unha persoaxe que ten unha historia, unha trama, un relato, non? E sobre todos estes temas eu anotei aquí como outra reflexión que nos saía. Unha era que agora non hai permisividade, porque eu creo que sí que temos moito costume de escoitar esta típica frase, claro, agora non se pode dicir nada. No, ai, que agora si fago un comentario, ou como este medo tamén, que isto tamén interesa moito, os discursos de odio, que é construir o medo de agora non podes dicir nada. Cando do outro lado, quero dicir, das persoas que construímos, intentamos construir e decapar a violencia, temos un discurso que é todo o contrario, que é o de non nacemos aprendides, as persoas non son Sí. perfectas, e que co racismo eu diría que é o máis, do máis, podes facer un comentario racista e non ser unha persoa plena, o sea, sí, podes facer un comentario racista e estar ben e dicir isto que acabas de soltar pola boca é unha racistada. E calar, reflexionar, pensar desde o sitio no que cho sinalan. Tamén creo que está moi normalizado castigar ás veces as persoas que teñen menos, bueno, que son menos didácticas, que isto tamén está extendido, creo que dentro de todos os feminismos, que non temos que ser didácticas todo o tempo. E o que pasa é que eu teño a percepción de que nos resulta máis doado que igual unha persoa branca sexa violenta, e en cambio se é unha persoa racializada, a quen temos diante, que é máis como igual estás bueno, tal. Entón, eu creo que o camiño vai tamén por aí, de cuestionarse. Ou a mí algunha vez preguntaronme se Delincuente é un proxecto antirracista. Eu creo que o é pola base que ten. Pero tamén é certo que ao final na curta non se acaba representando tanto como estaba no guión e como estaba previsto que se representasen persoas que non son brancas. Entón creo que é un proxecto antirracista pola vontade, pola reflexión e porque no proceso sí que houbo persoas non brancas e igual non tanto polo resultado final. Bueno, sí, Pero non. sí pola base, sí, claro, Bueno, sí aí pola está base. a interseccionalidade, non? Tamén do proxecto, non? A vontade que houbo de que esa equipa tivese, pois, un mínimo, non, prácticamente toda a equipa, non? Estaba... Pero sí, moi ben, Nuria. E agora tamén queríamos deixar a preguntas. Bueno, outra cosa que teñamos aquí anotadiña, que era importante non esquecerse, é claro, na curta represéntanse moitas cousas. Eu sei que é unha masa que vos chega así e que de súpeto decides que acabo de ver. Hai moitas cousas. E outra das cousas que existía a vontade de representar era a non monogamia. É verdade que non... Que apuntamos, te acordaste? Sí, claro que Canto sí. morreu ali houbo, má querida. Como? Canto morreu alá houbo. Sí, sí. Sí, e de feito creo que é a peza visual con máis representación de bicos sáficos Sáficos. de, non sei, de la historia casi. Do cine galego. Do cine galego, eu diría do cine estatal, pois bueno, pode ser tamén, sí, pode ser, porque non hai
Claro, isto é unha reflexión tamén que podemos facer. Normalmente como se representa pois o amor entre bibollos, o amor entre bolleras, que sempre como, ai, ai, es cookie, es suave, es tierno, é o que se falaba na mesa anterior, non hai un desexo sexual, hai, bueno, vamos da manciña, pero non nos desexamos, así non hai como unha cosa, dame un porreo. E aquí, pois, claro, hubo morreo. Aquí houve moitos morreos. Había máis xente que quería morrear. Sí. Pero por algún momento, algún motivo así de que, bueno, non daba para gravar todo, eu que sei que pasou, E xente Sí, que claro, non lava os sí. dentes comendo allo tamén, Hai quen repetiu varias veces. claro, hai quen repetiu, hai quen quería morrear e ao final non morreou, bueno, sí. Entón, agora sí que non sei se tedes algunha pregunta, reflexión, o que irades e o voso intre. Se non se Preguntade algo, por favor. Non, hai que dar Non, así uns temos minutos. preparado. Hai que dar uns minutos. Nós temos máis para contar, Si, dinos. Sí, non sei se sí. Ángela, Tes Si non, non queda grabado no streaming. Dicía que non teño unha pregunta, teño unha reflexión. Nada, Nuria, eu só che quería decir públicamente o que xa che dixen en privado a primeira vez que vin Delincuente, que gracias. Porque é unha pasada. Para min é o manifesto definitivo. Efectivamente, como distís, volcas un montón de cousas que hai que digerir, pero que conseguises transmitir tanto, porque eu estou vendo iso e teño gana de sair a sabes, a amazar, pero a queimar, a romper, a protestar, a non sei, o sea, como un subidón enorme. Entón, que consigas transmitir todas esas emocións é alucinante e iso, que gracias, de verdad. Bueno, tamén é certo que Pareceme fatal que non me chamaras para ir a papar ese día ali. a min tamén. A min tamén me parece fatal. Vai haber hostilidades aquí, Vai haber outros, sí. Delincuencia no cookie esta tarde. No, iba a costarme dicirse que unha cousa é unha idea que eu tiña, pero sin a equipa técnica que houbo non estaría representado. Entón, se a curta acaba sendo como é, ou se é o traballo que é, que, bueno, iso tamén está ben dicilo, eu podo ter un discurso antipremios, pero os premios nos gustan a todos, claro que sí, e é certo pois, que no primeiro festival no que se proxectou a Intersección, pois deronlle o premio Xurado Novo, o premio Mulleres no Audiovisual, acaba de recibir unha mención especial no Festival Internacional de Valladolid, vaise proxectar no Festival Internacional de Bilbao, hai 8 datas máis de festivais que non se poden dicir, estivo no Playdoc e houbo pelexa para darlle ou non darlla, pero non lla deron. E, bueno, sí que é verdade que hai un traballo técnico, joder, bastante impresionante. Eu a primeira vez que o vin tamén dixen, wow. Sí, porque, bueno, pois sí, entón, iso é gracias á equipa que hai. Entón, pois, sí, é gracias á Que equipa. hai moito mimo detrás de todo, de cada detalle que hai. Notase moitísimo curro, hai moita cabeza, moito mimo, moito talento. Alba, que ten a cabeza de Alba unha... Sí, é verdade, a cabeza de Alba Domínguez unha baile a 50.000 por hora e sí, ten... Bueno, Alba é unha fantasía. E nada, si queres facer como unha última preguntiña e logo vai pechar Eric. Preguntas, reflexións... Sí. Boas. Bueno, Nuria, eu quería tamén parabenizarte, pareceume espectacular. O meu si é unha pregunta. Podes contarnos a historia detrás deses pendientes, por favor? Dos que levo aí? Sí. Pois mira, a verdade é que non as sei, porque apareceu Tonita Antía a dire de arte. Son os pendentes que fixo iso, son os colantes que fixo unha amizade súa. E ali no intre dixemos, pois Están guapos para adelante. Non nos recordo. Vale. Non o sei, foi a dire de arte e iso, Tonita Antía Carreira. Teño ni idea. Si, tiña a imaxe creo que dun señor cunha pá ou algo así, non me acordo, cunha carretilla ou non me acordo ben. Si. Si, bueno, non o dixen, porque hoxe centramos como no tema de outros discursos de odio, pero o material en Super 8 que vedes aí é o arquivo cedido por Manuel da Costa,
é un dos maiores arquivos, bueno, quizáis o maior arquivo en Super 8 a nivel estatal que se conserva íntegro, son 72 horas de Super 8, que son moitísimas, e a él, pois, bueno, contei a idea, enviei o poema, pensei que ia dicir que non, dixen, bueno, estou aquí chamando por teléfono e vai me dicir, non sei quen eres. E díxome, pois, que lle encantaba e que a súa propia reflexión despois de ver a peza foi que, pois, que está moi agradecido porque conseguimos como darlle unha vida diferente ao seu arquivo. E, eso foi unha cousa que a min e a Alba nos deixou como bastante co corazón así cheo, porque iso, dixo, pois valorou que conseguimos darlle unha nova vida ao arquivo. Cando soubemos do arquivo, pensamos que íamos a topar imaxes máis violentas, porque iso, dixo que o que se vía aí era a primeira celebración do Orgullo de Vigo, tiña varias imaxes máis, e el explicou tamén na estrea que fixemos en Vigo nos Norte que el non ten imaxes violentas das manifestacións porque se levaba a cámara podían romperlla. Entón, el gastara todos os seus cartos na cámara de Super 8, non era xornalista, non facía fotoreportaxe, entón, é verdade, se a levabas ás manifestacións podías acabar sen cámara. A Faro de Vigo sí que ten un arquivo en liña que podes buscar de fotos, son fotos bastante impactantes, cos vitrasas destrozados, con guixar ardendo, sí, son impactantes do que pasou. E, claro, o que pasa é que a eles repoñíanlles a cámara. Pois, efectivamente, se a un reporteiro de Faro de Vigo se lle queimaba a cámara cun cóctel molotov, pois tiña unha cámara nova, a Manuel non. Pero por iso o arquivo de Manuel sobrevive, porque non o levou ás manifestacións violentas. Sí, e, bueno, que ves aí tamén, non sei se xa pasaron as fotos, pero, bueno, estaban as fotos, rodouse dentro dun Vitrasa histórico que nos cedeu o Vitrasa, o Cometa, é un Vitrasa do ano 79 que teñen como museo e que nos deixaron. E nos rodamos en Chan de Brito, que parece un western, pero é un campo de fútbol da parroquia. Sí, entón, pois aí eu estaba de pequena, gravamos tamén na miña propia parroquia, en Santo André de Comesaña, e pois está aí, bueno, pois toda así na casa. Entón, nada, última oportunidade, se tes preguntas, rojos, reflexións, algo así que dixades, non podo marchar para casa sen... Outra oportunidade, ¿no? Sí, bueno, si non, así como apunte Teño final... dúas cancións que teña que coller o tren, por favor, marchade porque me está despoñendo fatal. Por favor, marchade por tren. Non tes... Vale, bueno. Por nada, dúas cancións, son dúas, se queredes tres contratadesme. Dime. Que iba a dicir como unha última cousa Claro. final, que non o dixen, porque mencionei o de Valladolid, non sei que tal. Unha cousa que a mí me sorprendeu e que tamén me parece importante traer é que eu pensei que fora de Galicia a curta non ia entenderse. Unha, pola cantidade de información que hai, pois, bueno, polos trazos dialectais, eu que sei polo localismo de Viva Vigo, e resulta que en Valladolid foi onde fixeron todas estas reflexións de temos a ollada feita a violencia, bueno, iso, como que se acolleu dunha forma pues, completamente inesperada para mí, para Alba, porque chegamos ali e iso, a súa reflexión foi que parece mentira que desde unha esquina así, desde o recuncho do Estado, que parece mentira que desde o recuncho máis afastado teñamos que estar dicindo as verdades históricas. E foi como, caramba, que bien. Nada máis, podes tocar. Procedo. Non sei se Bueno. recitamos ou... Moitas grazas, Nuria, por delincuente. Grazas a Belén e a Eva, pois, por levar todo isto adiante un ano máis. A actuación vai ser breve, intensa, increíble. Vale, non me apuro. Vou a tocar... Non tan... Bueno, a xente quere ir comer. Queredes... Que... Poñémoslo a votación. Que quere a xente? A ver. Audiencia, perfecto. Queredes un par de temas de ir para casa? Queredes un par de poemas, un par de temas de ir para casa? Que perras, mar... Veña. Andrea, para recitarvos un poema tenemos que poñernos aquí diante da mesa. Empezo eu e logo ti, e xa que acabe Eri contigo. Pois entón, queres empezar ti?
Pois entón empeza ti, pois ala. Bon, pois nada, obrigada por todo. Nuria, parabéns a todas vos. Vou ler un texto que é semi-inédito porque o lín a semana pasada, pero aínda é un pouco borrador. Vai cunha cita de Gloria Fortún que di: a gordofobia non só na xente cabrona que todos coñecemos, tamén nas cadeiras enclenques do bar queer, na ausencia de detalles de roupa xusta, lemas feministas incluídos, nas bolleras que con gordas non. Mírasme porque me expando, porque camiño segura, pero non é fácil. É porque me digo, levanta a cabeza, anda, que non se che noten os kilos de miradas. E dígome, levanta a cabeza, anda, que non se che noten os kilos de insultos que levas en riba, que non se che note, anda, non. Esa mañá con ganas de chorar sentada nun asento minúsculo do bus urbano, non, non aqueles adolescentes ríndose mentres te sinalaban o primeiro día de aulas. Que non se che note, non, anda, o peso que cargas cando sorrís despois de que bonita que es de cara. Que non se che ocorra dicirlle sí a esa médica porque o Ozempic é para diabéticas e ti non és diabética. Así que non callas, anda, di non a ese señor descoñecido naquela terraza dicíndoche estás moi gorda, que non se che noten os kilos de desprezo acumulado cando lle pides a zafata do avión un alongador de cinto e pon unha mueca como se lle deras noso cando non entras no patrón ni nas camisetas mesmo dos teus grupos feministas. Que non se che note, anda, que o último que che dixo a túa avoa antes de morrer foi tes que adelgazar. Anda, non chores, non deixes que te consuma o feo, levanta a cabeza, tes dereito a sair de primeira na foto, non te sintas mal, anda, non te escondas, non quedes calada, tes dereito a ser desexada, tes dereito a ser desexada, tes dereito a desexar, repite comigo, tes dereito a ser desexada, tes dereito a desexar. Anda, que non se che noten os kilos de raiva, violencia coa que che falan, coa que che miran, coa que che sinalan. Mírasme a min, ti, que te imaginas que encondo donetes, que ensaba hamburguesas no meu bolso para comer as agachadas así, tan grasamente. E que, se o fixese, así tan película de gordas secundarias en vontade, gorda enferma de glucosa e azucre. E que, se descubres o meu veganismo. Mírasme a mí, que pronuncio cada palabra con soberbia, con belixerancia, con valentía, porque, ademais de gorda antipática, e digo que non se che noten os kilos de desprezo das dependentas, das asesoras, das médicas, das que te cruces na beira rúa, nas discotecas, nas tendas, no INEM, na perruquería, no bar queer ou no gimnasio. Anda, déixame que che diga bonita que és. Déixame que che vique na suavidade das túas lorzas, nos pregues, nas estrías, nos camiños que se expanden polos sucos da túa carne, nos kilos de beleza que levas en riba, nos kilos de serenidade construídos, nos kilos de amor que tes dentro, nos kilos de aprendizaxe e colectividade, nos kilos de transfeminismo, nos kilos de vontade e de sexo, e kilos e máis kilos e máis kilos de serenidade, amor e amizade, aplastando o teu paso todo feo, o injusto e violento. Todo isto e máis, penso que xa son suficientes razóns de peso. André, vaya fantástico. Xa, a ver quen colle un micro agora, gracias, Andrea. Oh, que guai. Bueno, en plan, eu non teño nada que dicir agora. Despois de Andre, non teño nada. Procedes. Si, o que iba a facer era, por non sumarlle máis poema, recitar un cacho de Delincuente. Veña. Queres tocar de fondo? Sí, non? Sí.
Queres que che poña o... Escoitas ou hai que poñer o micro? Ah, non, vale. Joi, que era unha fantasía coas fotos de fondo. Era como, que jasallo tan guai, Andre. Vale, pois uno facer, claro, é que todo é comernos outros 15 minutos de poema que non vos vou someter a ese castigo, a verdade. Entón vou coller desde a que é a miña parte favorita do poema. Eu creo que todos temos como partes favoritas de poemas e a miña é esta. Entón vou empezar desde a metade, desde cando di penso en como os gobernos sacan proveito da nosa desdita para día 1 de xaneiro de... Bueno, pareceme ben. Bueno, ti fai o que queiras. Veña. Penso en como os gobernos sacan proveito da nosa desdita para día 1 de xaneiro de 2021 aprobar unha lei hiperlaxa contra a dopaxe do fútbol mentres o cabalo segue a percorrer os peitos salvaxes e as xerinjas na primeira hora da mañá dos parques e no papel de aluminio. Penso no verso de Marja do Val, porque ás veces a existencia é tan terrible que invade toda a vida e a mí non me chega o paro, nin a xubilación, nin a xustiza, mentres asisto o xeito cruel e destemido en que deixamos morrer ás vellas de súa idade nas residencias, mentres vexo o meu futuro esvaerse nos soldos dos banqueiros, nos millóns das eléctricas, no fascismo, na misoxina, no ascenso da ultradereita, mentres vexo o meu futuro escoar entre a ignorancia nesa dobre moral vosa, súa, de exixir os dereitos de... Non me chores, Xiana, que chorou tamén xa, joder, non me fajas isto aquí diante, non te me poñas a chorar. E xa está, de exixir os dereitos do colectivo LGTBI, que máis, con boca pequena. No mesmo lugar en que a mediados dos 80 os gays, as lesbianas e os bisexuais éramos acusades de escándalo público. Nesta dobre moral vosa, súa, de que era? Claro, botaches mellor, perdime eu tamén. No, veña, pasemos desde antes. Nesta dobre moral vosa de reclamar os dereitos do colectivo LGTBI, que teño que coller carrerilla de novo, de reclamar os dereitos do colectivo LGTBI ao que máis con boca pequena. No mesmo lugar en que a mediados dos 80 os gays, os trans, as lesbianas, os bisexuais éramos acusados de escándalo público. Nesta dobre moral vosa, súa, de legislar tan só para que os violadores sigan nos seus cargos nas nosas aulas, para facernos acalar esta intención da sabotaxe, para negar as putas, as discas, as tolas, as psiquiatrizadas, as jordas, para facernos acalar, sí, esta intención da sabotaxe. E despois de todo, eu penso en Vigo, a luminaria, a cidade ácrata, deitada fronte ao mar. Agora, no silencio da maioría absoluta, por certo día 10 de xuño, proxectamos Delincuente no Orgullo Crítico de Vigo, porque, pese a que non temos apoios institucionais, vaise proxectar igualmente porque hai cousas que teñen que estar. Entón penso en Vigo, a cidade ácrata. Agora, no silencio da maioría absoluta, gastando centos de miles de euros en artistas de renome e luces LED, mentres as pequenas morremos de fame. E é que a min tamén me gustaría non fantasear con ser a líder dunha banda de delincuencia juvenil de começos dos 80. Pero é que non me deixan máis remedio. E eu querería ser la Maradona e atemorizar a cidade e declararme asasina do equilibrio e escollerme o atraco a man armada, porque eu xuro vos que se sigo aquí, como a tantes outros ao longo da historia, e tan só por facervos Cristo. Bueno, a versión nana de Delincuente. Inédita, nunca repetible, siempre irrepetible. Hola, Dios, parece que vou dar aquí. Bueno, hai moitas maneiras de ser delincuente. A delincuencia cookie é unha cousa moi bonita. E unha persona que era moi delincuente e moi cookie era o Marcos, así que, aínda que as cancións son como son as que vou tocar hoxe, pois cada palabra que eu cante hoxe, pois vou a dedicar a él, e a Belén e a Eva, pois por sacar isto adiante entre las dúas. Bueno, tamén, pero, a ver, querolle máis ao Marcos e a Eva e a Belén, tú que lle quero a Deputación, pero bueno, a ver, no quiero yo, a ver, qué mala publicidad me fago, verdad? Bueno, esta canción chamase Gorda.
camiñando con esa seguridade, sen pedir permiso xa para respirar. Sei que vives inxerindo as calorías que un día che prohibiron, pero tanto dan. Os centímetros, espellos, máis das dietas, os cuñados na comida, no Nadal. A opinión de toda a xente que te mira cando vas pola vida sabendo que vales máis, que vales máis, ti vales máis que a ver o sol sair, vales máis do que che aprenderon a admitir. Non te miras, non te agoches, que non te domestiquen, que contra ti non poden, non poden. Onde vas? Camiñando tan soiña pola noite, sen un macho que te leve pra onde vas. Sei que dis que te protexen as amigas cando escoitas piropos só pasaron so portal. Os obreiros aliados futbolistas, o xenoma desta clase neandertal. A opinión de toda a xente que te mira cando vas pola vida sabendo que vales máis. Como canto valedes vos? Que vales máis. Ti vales máis que a ver o sol sair, vales máis do que te aprenderon a admitir. Non te mites, non te agochas, non te domestican, contra ti non hai quen poida. Non poden, non. Dime por qué, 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 porque crees que vales más. Que a ver o sol sair, vales máis do que che aprenderon a admitir. Non te mitas, non te agoches, que non te domestiquen, que contra ti non poden, non poden, non poden, non poden. Moitas grazas. Bueno, grazas Aragunde, esto sona tremendo. Ahora o hit de Piratas sen parche, vale, Eduardita, xa marchamos pa casa, sí? Bueno, historia. Antes ofendeume moito que puxeron unha diapositiva de Eduardo Blanco Amor e non explicaron que inventou os nudes, Antes de que existira Grindr xa estaba Blanco Amor mandándose nudes con gente, Lorca, esa peña, ¿no? Bueno, Eduardo Blanco Amor era maricón al cuadrado, non maricón en plan, ahora se estila, non, maricón, ¿sí? Maricón de salir á rúa e decir, pues, mira, chica, se me nota. E pasaba que el con Lorca pues eran los reyes de la disidencia. E un día foron ao casino e dixo a alguén, oigan, que me han dicho que los poetas son maricones. E contestou Lorca, ¿qué es poetas? Entón, pues, Eduardo Blanco Amor aprendeu moito deso e cada vez que lle chamaban Eduardita, dicía, envexosos. ¿Sí? Chamabanlle Eduardita, en plan, bueno, es que en Ourense tenemos estilo hasta para insultar, ¿sabes? Entón, él decía, envexosos, ¿sí? Pero na canción non rimaba envexosos, quedaba moi pobre. Entón decíamos... Envexosos vos. E ahora decimos... Envexosos vos. A ver si
sabedes decir abracadabra, ulala, sabemos decir... Mallao, xa, listísimo isto. Ia pola rúa, nunca se paraba, cando algún imbécil pasado de rayas berraba. Ia por Ourense, nunca se agochaba, cando un policía se lle arrimaba e pisbaba. Eduardita. Pero un día o blanco amor estopou, e dende entón sí que nunca máis calou. Berraba, berraba, envexosos vos, máis algo. Moi ben, que eu levo amor no nome, non sabedes o que é. E danme amigos bicos que finxides non querer. Digo, envexosos vos, envexosos vos. De 10, Isto non é normal, Sodes uns fascistas bastante amargados, vende desas vosas nais por 4 cartos, ou unha oposición ou o que fora, non? Tanto me dá xa o que andedes berrando, o meu nome sona a noite nos vosos cuartos. Eduardo, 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 digo, envexosos vos, envexosos vos. Eu levo amor no nome, non sabedes o que é. E danme amigos bicos que finxides non querer. Merecedes o que tedes, cobizades o que eu vivo. Merecedes o que tedes, cobizades o que eu vivo. Merecedes o que tedes, cobizades o que eu vivo. Merecedes o que tedes, cobizades o que eu vivo. Forte, digo. Moitas grazas. Bueno, pois isto que dixen pola mañán de que milagrosamente íbamos no tempo, pois e que dixo Silvia, no, e que dixo Soledad, xa veremos, bueno, pois efectivamente, pasámonos moitísimo de tempo, pero que débanse unhas circunstancias que necesitábamos debullar e gozar con tempo destes encontros e destes espazos. Entón, pois nada, moitísimas grazas por virdes, por estardes nesta cuarta edición, a Deputación por seguir apostando por este proxecto e, bueno, agradecer tamén á Universidade que están xa fora do seu horario e que están facendo con boa vontade un esforciño por nos e, bueno, esperemos vernos para a próxima edición. Moitas grazas.